nós não temos papel que nos reconheça o trabalho feito. Pero temos a assistência das famílias de Galicia, por as que trabalhamos sempre. Non coñecen o rural, non coñecen a Galicia, non a queren recoñecer. Nós sí, porque a pisamos, porque nos marchamos no barro, porque estamos a carón dos que están no proxecto Home, dos que están no cáncer de Teixeiro, dos xitanos e dos nosos labregos e labregas, e de todos aqueles e aquelas que saben que poden mellorar a educación dos seus fillos. E por iso, porque precisan prepararse para ser mellores pais e mellores nais, tamén en moitas cidades, tamén en moitas vilas, asisten ás reunións e participan nas reunións de preescolar na casa. Non quero, non quixera que se seguira falando desde as instancias educativas de que hai igualdade e oportunidades. Eu pido oportunidades para a igualdade. Penso no futuro. Seguramente sea certo que preescolar na casa morra. Non sei por que, ainda non o creo. Seguramente. Pero morre un programa. Non morre o cerne que queda nas nais, nos pais e nos nenos. Que estamos seguros de que farán unha Galicia diferente. Gracias a todos eles e gracias a todos vos. E disculpada que parece que me morreu a familia toda, pero hai eso. Bom dia a todas e a todos. Gracias pola vosa participación neste acto. E gracias polo convite que cruzastes o BNG para estar aquí presente. Quero comenzar dicindo que comprendo perfectamente a emoción expresada na súa intervención pola presidenta da Fundación Preescolar na Casa. Porque hoxe é un día triste para Lugo, é un día triste para toda Galiza. Preescolar na Casa é un programa, é un proxecto que é unha referencia educativa de toda Galiza. Pero eu incluso atreveríame a decir que desde o inicio da súa andaina, aló polo ano 1977, convirtiuse nun signo de identidade deste país. Comprendo perfectamente a Manuel Rivas, cando nun artigo recente decía que o peche de preescolar na casa debía de motivar unha denuncia ante os dereitos humanos da ONU. E eu pido vos que reflexionedes sobre unha cuestión. O que distingue un modelo social xusto, un modelo social avanzado. Do que non é, é a atención que se lle presta aos sectores máis febles da sociedade. A atención que se lle presta aos nenos, aos enfermos, ás persoas con dependencia, aos maiores. Recortar en educación, e ademais nun programa que non ten só unha dimensión educativa, sino que ten tamén unha dimensión social, é tanto como recortar nas persoas, é tanto como recortar no principal activo que ten un país, que son as persoas e en particular os nenos e as nenas, é tanto como recortar no futuro dun país. Pero ademais, recortar as axudas a preescolar na casa, ante abocar o peche a este programa, atenta, como moi ben dixo a presidenta da Fundación Preescolar na Casa, contra a máis elemental igualdade de oportunidades. A igualdade de oportunidades dos nenos e das nenas, independentemente da súa condición social. O dereito das familias, dos nenos e das nenas do medio rural, a gozar da mesma igualdade de oportunidades que as familias e os nenos e as nenas das cidades. Pero é máis, atenta contra unha concepción
harmónica, equilibrada do país, atenta contra a necesidade de manter un medio rural vivo, un medio rural non condeado a morte, non condeado a despoboación. E como moi ben dixo tamén unha das persoas que me precedeu, Anxo Delzao, estamos ante unha decisión de carácter estritamente político. Non estamos ante unha decisión motivada pola situación económica que vivimos nestes tempos de crise. Estamos ante unha decisión de carácter estritamente político motivada polo sectarismo do actual goberno da Xunta de Galicia, polo seu profundo desprezo ao seu propio país. Preescolar na casa é un programa que se caracterizou pola aposta por revitalizar a nosa lingua, a nosa cultura, as nosas tradicións. É un programa pedagóxico que se convertiu nunha referencia en toda Europa. Recibiu múltiples premios e un modelo que se está aplicando noutros países. E mentre se aplica estes recortes, resulta que a Fundación Camilo José Uccella beneficiase dunha subvención dun 1 millón de euros ou se asignan aínda máis recursos aos centros privados que practican a discriminación, a segregación entre nenos e nenas. Polo tanto, obedece única e exclusivamente a unha razón política, a unha razón ideolóxica. E comenzaba a miña intervención dicindo que era un día triste para Lugo, que era un día triste para Galiza, pero quero rematar cunha mensaxe de esperanza. Quero rematar recoñecendo e agradecendo o extraordinario labor social pedagóxico que desenvolveron as pedagogas, os pedagogos, as mestras, os mestres, todos os traballadores e traballadoras de preescolar na casa, todas as persoas vinculadas a este extraordinario proxecto. Recoñecendo o seu labor e evocando ao Uxío Novoneira. Uxío Novoneira, referíndose a Galiza, decía que a forza do noso amor non pode ser inútil. E a forza do vosso extraordinario labor, do vosso extraordinario traballo, non pode ser inútil. Desde o Bloque Nacionalista Galego, asumo o compromiso claro, firme, de que faremos todo o posible para recuperar este servizo, para recuperar este proxecto, porque é indispensável para o desenvolvemento do noso país, para a atención aos nenos e a nenas, para a potenciación do medio rural. Moitas gracias.